A Deputación de Pontevedra dá un paso máis cara ao inicio da rehabilitación de Santa Clara. Hoxe o vicepresidente provincial anunciou unha boa nova. O proxecto básico da obra conta xa co visto bo de Patrimonio. Este proceso ha sido cuidadosamente diseñado para asegurar la máxima calidad de la ejecución de una obra que es crucial para la preservación de nuestra historia y para ofrecer un espacio cultural moderno y accesible a todos. Domínguez anunciou tamén que xa se solicitou no Concello de Pontevedra o pasado 22 de xullo a licenza de obras para a rehabilitación do convento. Agora a Administración local ten 3 meses para emitir unha resposta. Una vez tengamos la licencia de obra, hay que licitar y adjudicar. Y ahí, en el proceso de licitación, es cuando se verá el presupuesto. Ahora mismo el presupuesto que manejamos es un presupuesto de hace 3 años en base a, bueno, a un estudio que daba un precio por metro cuadrado. Hasta que no tengamos el proyecto definitivo no podemos hablar y en el momento que se licite es cuando saldrá el precio definitivo. Cabe recordar que o orzamento actual supera os 21 millóns de euros e que a intención da Deputación é que os traballos comecen no 2025 e rematen a finais de 2027. Quiero agradecer desde aquí al personal de la Diputación, a Nieto Sobejano, al personal de Patrimonio y al personal del Concello de Pontevedra. Estamos trabajando todos juntos en la misma dirección con un único fin, y es que los pontevedreses tengan a su disposición lo antes posible tanto el convento como parte del museo como los jardines. De xeito paralelo, a Deputación e a firma gañadora Nieto Sobejano participaron nun proceso de negociación da oferta inicial, onde se abordaron a supresión do centro arqueolóxico, o respecto aos valores históricos do recinto e a mellora do acceso dende a Praza de Barcelos.